Pontevedra xa botaba en falta a súa romaría urbana. Este mes de xuño volve a Illa do Cobo o Surfing de Lérez. É un festival que, de forma moi valente, apostou desde os seus inicios por ser un festival de día, un festival orientado a todos os públicos, cunha componente dirixida ao público infantil e familiar moi importante. Nesta edición, a 10ª, o Surfing gaña un día. A súa programación aproveitase do festivo do 24 de xuño, día de San Xoán, para comezar o 23 pola tarde e prolongarse ata a noite do sábado 25. 3 días de música cun marcado selo pontevedrés. Todo ese cartelazo que temos nesta edición moi galego, exclusivamente galego, pero ademais moi pontevedrés. É un surfing que nace en Pontevedra, que está feito coa creatividade que hai en todo o sector cultural de Pontevedra. O xoves 23 o cartel centrarase nos ritmos urbanos con nomes como Ortiga e Budiño. Ademais, a organización celebrará a noite de San Xoán cunha sardiñada popular. O venres 24 volverá o rock and roll. Ímonos xa máis ao rock and roll de verdade, de sempre, onde Heredeiros farán o seu primeiro concerto en eléctrico na súa historia ao mediodía. O sábado 25 pola Illa do Cobo pasarán algunhas das bandas máis importantes do panorama musical galego, como Grande Amore, Berto ou Familia Caamaño. Ademais, o surfing non renuncia ao seu carácter familiar. Por iso montamos un cuarto escenario onde vai haber só concertos, teatro ou talleres para nenos, que para min creo que é unha parte que nos faltaba. Está o escenario Bonobo, que é o escenario casi como decir o principal, porque, bueno, falando esta semana con Gonzalo, están cerca de 250 nenos que van subir este ano ao escenario. O Surfing de Lérez completa a súa programación co mercado artesanal e coa oferta gastronómica, que este ano tamén será moi pontevedresa, coa presenza de restaurantes da cidade. A entrada terá carácter solidario, non haberá que pagar para acceder ao festival, pero os asistentes poderán entregar alimentos non perecedoiros para a rede Axuda Municipal.